poden ser tan feros como un dragón. Non están aquí para pelexar as nosas batallas. Non permitades que as aparencias vos enganen. Vou escapar daqui. Hai gardas armados por todos os lados. Ese Blue o descobre. Mátalos. Morta xa estamos. Ti controlas este mundo. Deixa sair a dor. Deixa sair o sofrimento. O que estás imaginando agora mesmo pode ser tan real como a calquera. En que che podo axudar? Unha saída. Vouche axudar a ser libre. Precisarás 5 obxetos para esta viaxe. O primeiro é o mapa. Despois lume. Un coitelo. E unha chave. A quinta cousa é un misterio. Deféndete. Será o que te faga libre. Sabe que argallamos algo. É a única maneira de sair daqui. Se non loitas por algo, caerás por calquera cousa.